Opa, xentiña da boa! Hoxe imos a cociñar con chucrut. E para iso imos facer un arroz. Un arroz salvaxe. Primeiro imos a cocelo e despois, nunha tixola, salteamos cun dente de allo e un pouquiño de xenxibre. E despois temos aquí un peixe de roca. Bueno, isto é para facer un papillot. O peixe e máis estas verduriñas. Un papillot, pois xa sabedes, é como unha cocción ao vapor dentro dun... Neste caso, imos a enfornar dentro dun papel de forno e despois papel de aluminio para asegurarnos de que se concentre, que non salga nada de vapor para fora e cociñase nos seus propios xugos, tanto da verdura como da cabra da altura. Que temos aí un peixe branco, sustituído por calqueira. Os papillós, eu vos animo a que os fagades. Aquí levamos feito xa unha cousa así, 2 ou 3. 2, que eu lembre, 2. Nestes 3 últimos anos. E este último que imos a facer vai a ser tamén con unhas pinquiñas de viño branco. Imos a meterlle as verduras que teñamos por casa. Sí que é certo que hai que cortalas para que se fagan. Non me vou a enrollar. Vamos a facer, eu quero que vexades o programa e vexades o porqué cortamos así, as verduriñas. Falta mo chucrut. O chucrut tamén, Vamos a ver, porque no seu día tirei o rollo de decir, a ver se consigues quinchi. Dice, quinchi, eso que é? Consíguelo, investiga, e tal. Consigueu, tío. Hoxe imos a por chucrut. Conseguirán o Rafa Durán. Aquí, porque claro, moi galego, tradición, non sei, entre o caldo galego e o chucrut con que nos quedamos. Ahora que está bonde abondo tamén o digo eu, moi galego non é, pero é seguro que consigo. O gran Rafa Durán, por donde andas hoxe, amigo? Opa, xentiña da boa! Hola, Xoanqui, amigo, oído e noia, chef, porque se o chef quere chucrut, eu levoche chucrut, porque eu chocheo co chucrut, chef, que me fago un lío. Vouche levar o chucrut ese, que non fai falta ir a Alemania para conseguir un bo chucrut. Que é o chucrut? Non teño nin idea. Pero estaba eu pensando, por certo, se durmes en Hawái, alójaste. Mira que aprendo eu neste programa, no Está Che Bo. A ver, estou con Naya, en Noia, vale? Ata aí ben. E ademais tamén hai que vocalizar moito porque a reportaxe ten as súas. Preciso de chucrut, pero ti aquí fas kimchi, kombucha e isto chamase meraki, meraki ferments. Ata aí todo, mira de que memoria, Que meraki ferments significa, en grego, feito coa alma. Ai, pois xa o soltei, agora fala ti. Veño por chucrut. Que é o chucrut? El chucrut es una fermentación a base de sal de la col. Nosotros aquí no nada más usamos el repollo o la col, sino que también usamos otros ingredientes como para darle más gustito. Esto se hizo popular en Alemania para preservar, ¿no? O sea, ya cuando no es época de col o se va a terminar la col, pues cómo puedes tenerlo en época que no es de col. Pues fermentando. ¿Para qué sirve? ¿Con qué se come? La col es muy difícil de digerir para nosotros. Entonces, cuando nosotros lo fermentamos, se generan lactobacilos, bichitos, microorganismos que la predigieren. Entonces, cuando ya tú te la comes, pues es mucho más fácil de digerir para ti y crea un bienestar en tu intestino fantástico. Ayuda para la digestión, tiene un complejo vitamínico B, vitamina C. Entonces, claro, es un alimento muy, muy completo y que no necesitas cocinarlo, te lo puedes llevar a donde quieras, puedes hacer lo que quieras, o sea, agregárselo a tu receta preferida. Serve para acompañar calquera cousa, non? Un peixe, unha carne, os perritos quentes, non? Exactamente, sí, lo que tú quieras. O como una tosta con aguacate en la mañana, ¿sabes? En vez de comerte un croissant, una magdalena industrial, pues una tosta de arroz con un poco de aguacate y chucrut, a ver... Ti estás aquí desvelando o teu segredo sen problema ningún. Bueno, porque la fermentación es así, toda la fermentación es diferente. Mi mano es diferente a la tuya, es diferente a la del chef, todas las manos son diferentes, así que cada uno hace un toque distinto.
que aquí esta muller, claro, ela dio o segredo porque non será tan fácil e a experiencia é un grado. Xoanqui, non sei se che vale este chucrut. Vale perfectamente. Sí, non? Home, claro, porque vimos o mellor sitio sempre. Gracias por atendernos, Naya. Gracias a ti. A ver si está ao nivel a receita de Xoanqui. Bueno, yo creo que sí. Eu tamén. Arriba, moitas grazas, compañeiros. Que guai, aquí temos o chucrut. Flipo con él. Tamén, é tan polivalente. Sano, cuidado, tamén. A parte do vinagre, todo iso, de ser todo un cúmulo de verduras e de sabor, un sabor potente que ven arriba, isto engrandece calquera prato. Xa non digamos un arroz, o que vamos a facer hoxe, que é un arroz salvaxe. Bueno, pois comezamos prendendo o forno, pode ser? Vindes conmigo e imos para ali, veña. Prendemos o forno para facer o papillot. Arriba. E aquí imos a meter 200 graus, 190 graus, aí, un pouquiño máis. Vai estar uns 25 minutos aproximadamente. Estar arriba e abaixo, xa teño isto aquí formando, listo. Ben, seguinte paso, poñemos a cocer o arroz. O arroz, auga, poñer a cocer e punto pelota, non hai máis. Vosotros sabedes que eu teño o inventiño este. É que é moi chulo porque te queda aí todo recollido, así que vou no usar. E cocer un arroz tampouco ten moita ciencia. E que encima temos aparellos como este, xa está. Vinde comigo aquí a pía. É moi cómodo. Son esas cousas que eu, non é que insista, se queres mercadas, pero sí que nos facilitan moito. Hai cousas que non valen para nada. Así vos digo, cosas de cociña non merece a pena mercalas ni de broma. Non teñen unha función moi... Sí, a mellor te solucionan e tal, pero son de... Bueno, é a miña opinión, Que miña opinión é unha máis. É unha máis. Entre moitas. Pero isto sí que me queda todo recollido, o saco todo recollido, queda perfecto, o gran non se move, e a non moverse non rompa absolutamente nada. Entón, para cocer o arroz... Outra, que... Digamos unha cousa, isto, en realidad, inventouse para cocer os garabanzos, tamén, para botar os garabanzos dentro. Botamos aquí a mitad dos garabanzos e botamos no cocido, no caldo, e temos tamén todos asentadiños. Vale a bolsa de toda a vida de meter os garabanzos ou a malla, tamén vale. Pero isto, queredes, despois retiro e punto, xa está. Vale, deixamos aquí, vale? Vamos a poñer a ferver. Tapamos. E aí queda. E despois, para fritir, o único que precisamos son estes dous elementos. Agora, papilló, collemos. Ven aquí. Ven aquí. Estas 4 cousiñas. Isto retiramos xa de aquí. Fora. Un pratiño. Un coitelo e algo para o lixo. Váleme. Váleme perfectamente. Pelamos. Falamos que no forno 25 minutos como moito. Estou mirando o tamaño, non? Se é máis finiño, se é, por exemplo, un lenguado, e o temos completamente limpo e demais, co forno a tope, ao mellor en 12 minutos está listo. Falábamos de como ímos a facer, por que tempo lle ímos a dar 25 minutos, que estábamos falando. Metemos esta cenoria nun pabillón. Faise en 25 minutos? Si, faise, a verdade é que podese comer así, xa, directamente, non? Pero sí que queremos que colla, máis que comer a zanahoria por sí, que aporte ese sabor. Entón, temos que ter unha pequena sobrecocción, que se misture co viño que vamos a poñerlle o papillot, e que todo aí forme unha salsiña xunto cos xugos que vai a desprender esa cabra de altura, ese peixe branco. Gústame que, penso que para o papillot temos que usar un peixe de certa calidade, vale? Dice, e cal non é de certa calidade? Ningún. En Galiza é que ningún. Pero sí que un peixe branco
sabedes, para que aporte esa... Parece moito máis elegante que meter, por exemplo, unha sardiña en papillote inteira, non? Por exemplo. Outra cousa é que traballemos con ela, saquemos os lombos, limpemos a grasiña, xa é unha cociña, pois, a mellor un pouquiño máis avanzada, que é a vosa cociña, vosotros avanzades na cociña ata o punto que queirades avanzar. Pero, pouco a pouco, vades collendo. Penso que hai que empezar polo básico, e ese básico hai que entrenarlo durante moitos anos. É dicir, remata a vida, porque eu vou rematar a vida e facendo un estufado con carne e facendo un papillot sabendo que o papillón máis elegante, máis rico e o máis sinxelo. O teño moi claro, moi claro. Así que vamos a pasar 50 anos por encima máis, porque eu penso vivir outros 50 anos máis de aí para arriba. E vades dicir, como preparas a cabuxa de roca? Nada, así. A cabuxiña de pedra. Ou de altura, que é o caso. Bueno, vale, vamos, imos a cocer e máis vai soltar sabor. Agora mesmo tanto corte que temos aquí, todo este corte, vai aportar sabor a esa salsa do papillot, seguro. Ben. Ale, listo. Veña, allo porro, estou facendo moito, para unha, chéjame. Pois que despois xa o teño cortado. E quédame para o resto. Allo porro. Igual. Exactamente igual. Aquí é onde o corte da verduriña ten que ter un xeito. Un xeito especial, vale? Vale, aquí vamos a coller así esta parte de aquí. Pouquiño, aquí sí que precisamos cuidadiño, Cando traballemos co fiuncho, porque o fiuncho sí que é máis forte. Entón, temos que ser proporcional, vale? Así vaille ben. Imos aproveitar o talo. O talo, o que convenza, porque este é un bulbo, non? E aquí igual. Así. Retiramos. E así, vale? Que ben ule, que rico, moi rico. Para o peixe pégalle moi ben. E unha ceboliña vermella. Podemos meterlle un allo? Si, quedalle moi ben tamén. Pero como voulle meter allo xa o quinche e vai a ter aí suficiente potencia como para seguir traballando con ela, a mí pareceume de que, allo non lle metemos. Agora, vosotros, sin ningún problema. Eu, con arroz salvaxe, pero simplemente o papillot con este chucrut, espectacular. Dígolo de verdade, espectacular. Como teño ese caldiño, esa auga, xa está fervendo, vamos a meter xa o arroz, vale? Moi ben, témolo, vale. Que bonito, A cor na cociña tamén mola moito. Mola combinar aí. Ben, arroz salvaxe, canto tempo? A ver o experto co dija de memoria canto tempo. Bueno, vedes que non cubre, da igual, Vou no tapar. De feito, bueno, o arroz está cuberto agora mesmo, porque non enchín, solamente enchín hasta a metade. Que pase? Que vai aparecer, a próxima vez, cando quitemos, vai aparecer que ese arroz medrou, evidentemente, colleu auga, de acordo? Entón, evidentemente, hincha. Nunca hinchades máis da mitade, sobre todo porque son fora, non? Pero se hinchades pola mitade, incluso outros tipos de arroces duplican, exactamente, duplican a súa cantidade. O que falábamos, canto tempo de cocción? Collemos o paquete, miramos por un lateral, e aí o fabricante, o propio fabricante, vai che decir o tempo de cocción de cada arroz. Neste caso son 25 minutos. Digo o tempo, aparte, porque podemos mercar tamén un arroz a granel, non? Que cada vez, pois, é moi interesante, é unha opción moi interesante. Entón, aproximadamente entre 22, 25 minutos, 27 minutos, por aí anda a cousa, dependendo das augas, porque tamén dar unha marca exacta, olvídate, non podemos dar unha marca exacta e dicir en 22 minutos quedache exacto se o metes e tal. Bueno,
Vale, abrimos, o mellor temos outra cociña, pois faltalle medio minuto, ou faltalle un minuto. E ese minuto é o que marca a diferencia en ter un grau que che fastide o dente e ter un grau na perfecta cocción. Moito falo, a veces, moito falo. Teño que parar un pouco. Vale. A ver si nos dá. Non sei se nos vai a dar. E se non nos dá, vamos facer así. Así e máis así. E tengo fora. Agora, papel de forno. Podemos facer aquí a cabra directamente no papel de aluminio, sí, pero que eu probablemente emprate no mesmo papel. Ai, que ben ule. Estou baixando un pouco, que teño o 9, e agora, con tal de que aguanto fervor, o baixei o 5, 4, ao número 5. O que vos decía, sí, solamente, pero eu probablemente emprate con papel de aluminio, queda moi chulo, despois abrilo, e a parte outra cousa, bueno, non perdes xugo, se non queres perdelos, non os perdes igual. Pero queda moi chulo, está moi de moda ahora, poñer aí é moda. Mola, a mí gustame, non? De que se animen a xente, os cociñeiros, a facer diferentes tipos de pratos e demais. Queda moi elegante, queda moi chulo. Hai que xogar ca comida. Xogar con todos os respetos como xogamos con nosos irmãos. Hai que xogar con eles, hai que xogar con eles. Podemos dar pim pam, pim pam. Non, o facemos sí, pero non. Non se pode facer. Bueno, mirade, para limpar un peixe, o peixe xa pasou pola auga, xa está limpo, xa está aberto. Isto, na peixería, a propia peixeira estaría encantada de facelo. Ademais, a mí gustame na casa, o que nos gusta a cociña, preferimos facelo na casa. O que fajo eu sempre, e lle digo a peixeira que me recorte as aletas e máis que moscame. Porque na casa sí que é certo de que eu poño todo perdido, pero perdido. Vedes? Aí está. E voulle quitar a cabeza tamén. Voulle quitar así, e xa queda aí. Non por nada, porque queda chulo tamén que a cabeza, pero sabedes que non teño espacio. Non teño moito espacio. Entón, prefiro coller... Teño que afilar os coitelos. Lembrádeme, porfa. Vale. Agora sí que o temos. Aberto vai abrir, Espera, quieto, meixeiras. Antes imos a facerlle a cama. E como facemos esa camiña? Camiña seca. A cebola. Poñemos por aquí. Así. Ben. Aquí teño o fiuncho, que vai dar aroma. O allo porro. Todo isto despois... Mira, comemos así, non? Podeos despois o comensal pode comer e coller o peixe, coller a verduriña e demais. Pero se non, esta verduriña nunha torrada de pan con un pouquiño de vinagre. Podedes tolear, Colledes todos eses xugos, unha torrada de pan, poñedes toda a verduriña e despois tirades por riba, non? Todos os xugos que soltaron e unhas pinguiñas de vinagre. E coidado, Coidado. Vinagre do bon, vinagre gallego, por favor. Que non falte. Ven para aquí. Ben. E agora... Ven a parte húmida. Estou facendo así para que non escape esa parte húmida. Por suposto, salpementamos. Sal. Pementa. Un chisquiño de aceite de oliva virxe extra. Ben, chega aí. E un pouquiño, solamente un pouquiño de viño branco. Con cuidadiño.
Aí, quieto. Nada máis. O viño branco é cando abrimos os mexillóns, sabedes? Bueno, aparte de darlle un sabor espectacular, o que fai é animar a provocar un pouquiño ese vapor. É o primeiro que vai a comenzar a evaporar. Unha vez que comeza a evaporar, anima ao resto das verduras a sudar, a comenzar a sudar, e comenzase a facer no propio vapor tanto das verduras como do peixe, que están cargados de auga. Ben, por que lle meto o papel albal aquí agora? Meto o papel albal porque non quero que se me escape o menor vapor posible. Entonces, digamos que pecha mellor. Pecha bastante mellor que co papel de forno. Vale? Bueno, vedes, por aquí xa temos todo pechado. Quédanos esta parte de arriba, nada máis, por pechar. Solapamos, aquí o teño, un con outro. Damos esta última doblez. Solapamos, solapamos, pechamos, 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 pechamos. Vades a ver no forno dentro dun ratiño de que isto hincha, vades ver aquí como un globo. Eso é que fixetes un bo traballo, que non ten escape. Aí o vapor non ten escape, eso é signo de bo traballo, vale? Vamos, aí non vai escapar nada, aí non me fastidio, non se escapa nada. Ben, unha fontiña desta do forno, esta a propia placa do forno xa nos vale tamén, Quieto. Así, e aí. Vamos para o forno? Imos, vinde comigo. «25 minutos. 25 minutos. Remato de cocer o arroz e vemos nada, no chisquiño de un ollo. Vou ir preparando estes dous elementos que fanme falta. Venga, ata agora. Metemos un pouquiño de tralla con un dente de allo pequeno ou medio dente de allo. Vale? Así. Este pequeniño, así que vai así enteiro. Xenxibre. Imos sacarlle arumes agora a punta pala este arroz. Este arroz xa solamente así, impresionante. Cando lle poñemos arriba os montonciños de chucrut, mesturemos xa en prato, ese chucrut co arroz. Sabedes esa canción de Gloria? Pero non Gloria nombre propio, non? Ben, adentro. Vale. Listo. Temos o arume feito xa. O arroz para dentro. Fora. Jolín, o arroz, Dios mío, xunto co xenxibre. Isto comeza a coller mi madriña. Xa non quero decir por riba o chucrut, é brutal. Mirade, apajamos, podemos freír máis, podemos sacar un pouquiño máis de arume, podemos sacar incluso de textura co grao de arroz, vale? Pero eu creo que así vai estar ideal. Está lixeramente humedecido. Deixamos, vinde conmigo. Teño aquí para o forno e sacamos os chucrut. Eu vos aviso. Xa sei que é innecesario, pero coñemos algo, un trapo, unha manopla ou algo para coller isto. Non vaiades jamás directamente. Non é a primeira vez, mira as gafas. Oh, que olorciño, Dios mío. Que rico. Buah. Que ben, que ben, que ben, que ben, que ben. A ver que pasou aquí. 25 minutos. A ver que pasou aquí. Fora. Vale. Salen os vapores por aquí, tenme cuidado, Vale.
Cando abrades e demais, tede cuidadiño. De non queimarvos. Perfecto. Perfecto, ameixeiras. Por que sabes que está perfecto? Se non o probaches, porque mirad a espiña. A espiña comeza a abrir a carne do peixe, vedes? Espera que quero que o vexades ben. Non quero... Quero que o vexades ben. Entón, teño a pito en riba do meu pescozo. Carallo, queimei o dedo. Vedes? Vedes isto que vai abrindo por aquí? Vedes? Isto é un indicador de que está no seu punto. Outro indicador, igual que as carnes, comeza a separar a espiña. Comeza a separar a espiña e xa prácticamente a podemos quitar. Mirade, non, de feito xa quitamos. De feito, a vou retirar xa. Bueno, esta chicha, esta está boísima, esta non a tiro. Porque esa, sabes, non? A que me refiro? Está ideal. Mirad o que pasou aquí. Vedes todas estas salsiñas. Vedes incluso un pouquiño de torrado por aquí. Solamente o fuciño xa está justificado de que poder dicir, cuidado, xa temos aquí un pratazo. Que rico é o peixe de roca. Que rico é o peixe branco. Ben. E agora, no empratado, vamos ir por aquí. Quitamos así. Quitamos aquí. Metemos así. Así. E directamente vai no prato. Ois, que queredes empratar vosotros e retiralo do plástico e demais, pero que agora queda moi chulo así. Eu xa mirarei. Despois, cando corte, xa miraremos se o quito dai ou non. Vou retirar isto. Fora. E vou traer por aquí. Vou aquí arrecendo, como me gusta. Cando salen así as cousiñas ben, sabedes, encántame de que salgan. Non quero empratar sin quitarlle o papel, justo en empratarlo así. E vai a ir así, Agora, poñemos aquí toda esta base. O arroz está ideal, Ideal, cocidiño, no seu punto, ten un arome brutalmente rico. Despois, cando misturemos este arroz con este chucrut, unha e dúas, e aí queda. Chisquiño dun ollo, vémonos aí, na esquinilla da mesa. Ata agora. Para disfrutar dun bo chucrut con peixe, imos montar unha papillota coa base de verduras. A cabra de altura salpementada e un chisco de viño e aceite. Enfornamos durante 15 minutos a 190 graus. Cocemos o arroz. Salpementámolo con allo e xenxibre, empratamos coa papillota e o chucrut e listo para comer. Un papillot, en este caso con un peixe branco. Pero que o arroz co chucrut, eu non sei por que onde me tiraría máis, O chucrut é moi, xa o dixen antes e insisto, se non vos probachedes nunca, probádelo, por favor, probádelo porque vades a repetir, porque ademais con paxina, bueno, neste caso, quixen facelo con peixe, porque digamos, normalmente se nos ve a cabeza, pumba, a carne, pumba, a carne, pumba, as verduras e demais, peixe. Así que aquí o temos, un pratazo, O recendo é brutal, é moi rico, solamente con el xa imos a comer aquí, bueno, algúns outros non lle vai chejar o recendo. Para decir, cada vez que digo eso, o recendo queda ti con el, a mí dame o resto. Un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao.